Bueno, pois boa tarde, boa e frías tardes. Moitas grazas por vir ao acto de presentación de un libro que é a presencia do autor, que lle agradecemos moitísimo que viese hasta o Manoso, entre outras razóns porque ainda que é de Pontevedra é socio do Instituto de Estudos Millonarios desde hai anos, desde a instancia pontevedresa, pois agradecemos moitísimo a Pepe que sempre este disposto a botarnos unha man sempre que poida. Moi brevemente, unha presentación moi breve. O libro, a cola non foi moi alá, ao abrilo e ao lerlo vaise soltando, pero bueno. Por dous motivos. Primeiro, porque esta, que eu saiba, a venda dun libro de memoria, como é este, sobre a represión, pois en un momento en que están pasando determinadas cousas, como que o número de títulos que se publica ao ano en galego descendeu, non sei se en 2013, se son datos de 2013, se son de 2012, en todo caso, descendeu hasta por debaixo, quedou por debaixo dos números dos libros editados en euskaro, que saben análisis, é dicir, que se editan máis libros. Bueno, isto que nos está pasando nos últimos anos con respecto á cultura do libro, do mundo do libro, pero xa, do mundo da cultura, pois é terrible, e que un libro sobre memoria teña unha boa acollida, como sei que tú tivo e está tendo este libro, pois é sempre unha alegría. Probablemente os grandes persoeiros ás veces tapan as realidades, non? Digo isto porque un ten a impresión, cando se fala da represión en Pontevedra, que a figura de Bóveda é tan avasalladora, tanto polo significado do propio Bóveda, como pola posterior construción da simboloxía antifranquista en torno á figura de Bóveda, pois a obra de Castelao, en fin, todo iso que parece que en Pontevedra o que mataron foi a Bóveda e despois todo o demais quedou oculto ou quedou ignorado. Co cal, o libro ten unha importancia tremenda porque supón poñer no seu sitio os termos da represión na capital, na cidade de Pontevedra e nos arredores, nas áreas de influencia de Pontevedra. E isto sigue sendo unha necesidade perentoria, porque eu non sei, pero cando estaba pensando a decir algunhas cousas ou decirnos algunhas cousas sobre o libro de Pepe, acordoume o caso dun señor alcalde de Baralla, acordoume o caso dun señor alcalde de Beade, ou escoitei por aí, ou vin en algún titular, non me parei en detalles ante semellantes despropósitos, algún dirixente do Partido Popular estes días, hai 3 ou 4 días, que dixo algo así como que algúns acordáronse de desenterrar os seus pais cando había subvencións, que xa hai que ser desalmados. Hai que ser desalmados para poder decir estas cousas nestes tempos en que formalmente estamos nunha democracia. Eu creo que escribín en un correo a Pepe que gustoume moito o libro e sobre todo gustoume moito a ordenación que fixo, ou como ordenou o libro. Decíalle que algún día, cando teña tempo, que non sei cando vai ser,
pois ao mellor algún libro sobre o Valmiñor seguindo este esquema deberíase facer, a ver se é posible. Leos na presentación porque é o que me pareceu máis acertado de como ordenou o libro. Unha frase que el coloca na súa introducción di: o presente traballo está organizado alrededor de tres grandes eixos temáticos: a situación político-social do momento, a trama conspiradora e o desenvolvemento do golpe e as prácticas xenocidas e represión conseguintes. Nestes tres capítulos foi nos que ordenou o seu libro Pepe. A mí me parece moi interesante, sobre todo dúas cuestións. Primeiro, que antes de entrar na represión, que moitas veces os libros centran exclusivamente na represión, fai unha análise bastante, sobre todo documentada e sagaz, diríamos, sobre cal era a situación de Pontevedra cidade, especialmente de Pontevedra cidade, nos anos inmediatamente anteriores ao golpe de Estado. Iso pareceme que é un acerto, porque permite ter diante un libro completo que vos recomendo moitísimo que leades, porque creo que vos vai aínda que a temática sea exclusivamente pontevedresa, digamos, creo que o enfoque que se dá ao libro ten en por si un gran interés. E outro tema é que Pepe utiliza o término xenocida, que é un término que está en bastante discusión, aínda que este rapaz novo, Antonio Míguez Macho, nos seus dous libriños que publicou hai 3 ou 4 anos, non sei, por aí, máis ou menos, realmente a mí pareceme a ter moi en consideración o que ele argumenta sobre o tema do xenocidio. Claro, é meternos en terrenos técnicos que eu non coñezo, non sei, pero, bueno, eu leio os libros e pareceme que acerta situando utilizando o término xenocidio para referirse ao que sucedeu en Galicia naquele momento. Claro, en principio, xenocida é un pobo contra outro, non é? Que aquí non se darían esas circunstancias literales do término xenocida. O que pasa é que Míguez Macho analiza as prácticas xenocidas en Alemania, en Argentina, en moitos outros sitios, e vai desgranando como esas tácticas de xenocidio, de persecución, son similares ás aplicadas aquí, e ele chega a unhas consecuencias de que deberíamos utilizar o término xenocidio. Isto ten unha trascendencia xurídica total, porque se somos capaces de calificar o que sucedeu en Galicia, os delitos de xenocidio non prescriben. Vale, tanto, hai aí un campo xurídico que é un movimento nel, porque descoñezo totalmente. A veces, a min, estas cousas que te metes na cámara empeza a charcar. A mí lo corrixe un palabra tamén que podería ser que é ideoxicidio. Pero claro, como non ten valor xurídico, casi nos dedicamos con xenocidio e seguimos utilizando o término xenocidio. Ten outro interés tamén o libro para o Valmiñor, indirectamente, porque Pepe informa-nos moi ben de como funcionaba os cívicos, é dicir, a chamada Guardia Cívica que dirixe aquel terrible intelectual pontevedrés que era Víctor Lisquevén. O digo isto porque hai un señor que se chama Vila, vou dicir, é a primeira vez que digo, que se chama Vila de Chaín, garda cívico que acompañou a dos guardias civiles, que foi o que matou a Bilio Araújo, o avó de Esperanza,
Valero, que non sabemos como se chama, e máis a Manuel de Lucinda. E por que dicimos isto? Porque hai unha apertura posterior á morte dunha causa, dunha investigación que non se convierte en causa, que é solamente un expediente informativo, no que reconoce que efectivamente foi o que lle disparou xunto cos outros dos guardias civiles aos dous mortos, porque un terceiro morto escaquean, que nadie pregunta por ele, entonces ese non existe, pero sí, claro, menos o que foi justamente o que lle dixo a Esperanza, a muller de Abilio, cando a Esperanza baixaba el Chaiga a Gondomar a traerlo ao almorzo, porque pensaba que estaba na cárcel, el subía coa escopeta a villa de matalos, e dixolle non vayas ou non baixes, que xa almorzar. Dedícalle unha parte importante do libro a Guardia Cívica, aos cívicos que xa identificamos como Risco ben con Pontevedra, pero tamén actuaban en Vigo, nas áreas de Vigo. Agradecerlle moito a Pepe o libro e agradecerlle moito o seu traballo, iba a decir unha palabra destas que se están utilizando ahora que a mí non me gustan nada, o seu activismo cultural. Utilizamos a palabra bella, activismo, porque isto de animador cultural sona a cantante de orquesta, pero bueno, agora como estas cousas teñas que decir correctamente nos términos políticos, estás imponiendo estas horteradas de animadores e simplemente se é un activista cultural, activismo político, activismo cultural ou activismo ideolóxico, en fin, no que Pepe está. Pepe está nunha asociación cultural moi activa, que deixounos agora unha revista que se chama Cedofeita, profesor no IES de Sanxenxo e participante en todo aquilo que sea a favor do país da recuperación da memoria que tanto nos falta fai. Nada máis que xa me enrollo demasiado. Gracias.